Moi boa tarde, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe vou a aprender a facer unha vermicomposteira, o sea, unha composteira de miñocas, porque é a maneira máis económica de conseguir un fertilizante de moi boa calidad para a vosa horta. Así que, vinde! O material principal que nos fai falta son 3 caixas, ou tamén se pode facer en caldeiros, pero, bueno, eu en este caso vou facer neste tipo de caixas, que son do peixe. Eu, de feito, nin as cumprín siquera, pedinas nun sitio onde venden peixe, e gardáromas. Estas son bastante grandes, pero poden ser máis pequenas. O que hai que ter en conta é que as caixas encaixen perfectamente ben, que queden bastante ben pechado. Teñen un buratiño en cada esquina. Entonces, estes buratiños hallos que tapar. Voulle a poñer un pouquiño de sica. Ao mellor pode resultarvos como contradictorio que lle selle eu estes buratos cando agora vou a romper a caixa por dentro. Pero ten unha explicación moi lógica. Estes buratos están pensados para que todos os líquidos que haba dentro da caixa, recordade que esta é unha caixa de peixe, entonces están pensados para que todo o líquido canto haxa na caixa se marche para fora, o sea, para a parte da fora da caixa, e non nos quedarían en dentro. E nós o que queremos conseguir é que todos os líquidos que se van a formar aquí nos queden gardados. Por eso eses buratos non valen, porque nos botarían os lixiviados para fora. O que queremos conseguir é que a caixa sea totalmente estanca, porque vai a estar á intemperie, vai a chover por ela e non vai a estar tapada nin nada. Entonces, queremos que o que vai a pasar en dentro se quede en dentro. Isto é como Live in Las Vegas. O que pasen dentro da caixa que quede na caixa, que non sale para fora. Nin nada de fora entre para dentro. Entonces, canto máis estancas, mellor. Por eso llevamos a pechar os buratiños que se traía a caixa. Que vale, bueno, calquera tipo destes adhesivos que son selladores e a pistola para poder aplicalo. Tamén nos vai a facer falta unha botella de plástico que teña rosca, que teña a tapa así con rosca. E que o cuello sea delgadiño e moi largo. Canto máis largo sexa, mellor. Deste tipo así. É unha tapa. A tapa ten que encaixar perfectamente na caixa que poñamos arriba, porque pode ser que as caixas, ao mellor, como pasa no meu caso, non son as 3 exactamente iguales. Entonces, fijádevos a caixa na que mellor encaixe a tapa, esa deixádela para a parte de arriba. Pois vamos a sellar os buratos. Poñemos a pistola así aquí dentro. E agora enroscamos. E listo. Un pouquichiño así de ardor. E listo. Si vedes que non vos quedou como ben arrimada de todo, este tipo de pegamentos manchan moito, pero podemos evitar que se nos pringue todo o dedo mollando un pouquiño. Agora hai que cortar a botella. É mellor cortala demais que cortala pouco e quedarnos cortos. O sea, é mellor cortala primeiro moi larga e despois, se vemos que é moi larga, pois vamos ir quitando un cachiño, vale? Este vai a ser o grifo. O grifo vai a quedar salindo por aquí. Hai que furar. Mais ou menos poñedes así a vosa botella, polo lado máis ancho, máis ou menos así no medio, e facemos unhas marcas para cortalo. Nin é aquí abaixo, nin é así aquí arriba. Ten que coller a mitad da parte de abaixo e a mitad do lado de aquí, vale? Entón, máis ou menos, pintamos así.
E sempre vamos a cortar daqui para dentro, porque eu prefiero ir pouquiño a pouco, e despois se me fai falta cortar máis, vou ampliando. Bueno, hai que ir probando, hai que ter en conta que se meto a botella no burato que fixen, agora a botella vaime así como cara abaixo. Así non está ben, tería que estar así, e máis salida para fora, dades vos conta, senón despois é complicado sacar o líquido. Mellor un pouquiño máis salida, entonces teño que aumentar o meu burato. E o corte que teño que facerlle para que isto este así inclinado, en vez de así como vai agora, que este así inclinado, eso require que vaya un pouco máis por aquí, pero sin sacarlle a parte de fora, para que a botella quede deitada. Cada pouquiño hai que ir probando, quitándolle moi pouquiño a pouco, e ir probando como nos vai asentando. Hai no que asentar ben. E vamos a marcar para cortar todo isto que nos sobra da botella. Aquí abaixo ten que ir a paño co burato que fixemos, para que o líquido cando veña non se encontre ningún obstáculo para poder salir. E aquí, a partir de que non toques a nadeira, pode vir un pouquiño xa máis por fora, non hai que ser tan exacto. E agora recortamos isto. Probamos. E queda genial. Vedes aquí a paño. Agora temos que botar outra vez o adhesivo, o sellador, arredor, para que non perda nada de líquido. E agora metémola con coidadiño. E vámola movendo para que o adhesivo quede ben sellado todo. Mollando os dedos en auga para que non se nos pegue moito na piel. Vamos dando así co dedo para sellar ben todo arredor. Unha vez que seque a xica, despois xa non se pode mover o grifo, así que aseguradevos de que está xusto como o queredes, vale? Se se vai torsendo así, e delo poñendo dereito. E agora, isto igual que antes, é cuestión de aplastalo un pouquiño, para que quede ben achegadiño ao plástico. Hai que ir mollando o dedo, para que non se pegue aos dedos, senón é moi pringoso. Este tipo de selladores son, a verdad, que son moi pegañentos para a piel, pero se mollades o dedo para andar con ele e manipulalo, despois, ao mollalo en un trapo vello, porque isto xa non se pode limpiar, pois sale bastante ben. Se está mollado, sale bastante ben. Suelen tardar en secar 6 ou 7 horas. Bueno, depende do tempo, da humedade, do sol e todo eso, pero é conveniente que cada media hora ou así veñades mirar que estea no seu sitio, porque ao mellor tende a meterse para dentro se había moita presión tirando para fora, ou que se mova para un lado e para outro. Entón, antes de que seque, podedes vir a movelo un pouquiño. Esta vai a ser a parte de abaixo, que vai a ser solo, exclusivamente para recoller líquido, para recoller o lixiriado. Entón, vamos ca segunda caixa. A segunda caixa vai a facer como unha función de drenaje, non colador, non se lle poden facer uns buratos grandes, nin con un destornillador, nin con... ten que ser con unha agulla. Ou, bueno, eu teño un imperdible destes, pero ten que ser así con unha agulla. Porque o que temos que conseguir é que isto drene, non que cole. Porque se lle facemos uns buratos grandes, grande, crédeme que é moi pequeniño, xa se considera grande, pódense colar tanto as miñocas
como a terra. Non pode haber nin terra nin miñocas na agua. Entonces vamos a ir con paciencia furando ca agulla. E sin facer moita forza, porque sabedes que este material está formado como de unhas bolitas minúsculas que están como apretadas, non? Prensadas. Se facemos así, se lle facemos os buratos apretando moito, pode ser que algunha desas bolas sala. Entón vai nos a facer un burato grande. E non pode ser, entón ten que ser ca agulla, pero moi pouquiño a pouco. Outra cousa que hai que ter en conta é que a agulla que collades, o imperdible, que ten que atravesar o fondo da caixa. O sea, non podedes coller unha que sexa máis pequena que é o tamaño do fondo da caixa. Entón, que cale dun lado a outra. E vamos facéndolle furadiños así. Xa temos a caixa do grifo, a caixa de drenaje e agora vamos a facer a caixa de onde van a estar as miñocas. Témola que furar completamente, o sea, quitarlle o fondo todo. Mais ou menos deixamos 5 centímetros desde as beiradas para o medio. Así é como ten que ser a terceira caixa. Despois, se queredes de máis pisos, teñen que ser igual a esta. Antes de asentala xa no sitio que vai a estar fija e poñerlle enriba as outras caixas, voulle botar agua e vou-vos enseñar como é que realmente despois funcionaría. Tamén é un bon momento para comprobar que a caixa non ten ningún tipo de fuga, que non perde nada, porque senón habería que repasala un pouquiño máis outra vez co sellador. Co paso do tempo iráse formando un líquido aquí que vai caendo a esta caixa, que, ven sendo líquido da descomposición de frutas e verduras e tamén da actividade física das mesmas miñocas. Por iso é importante que esta caixa, cando a coloquemos, que é a primeira caixa, teña un pouquiño de inclinación cara adiante, un pouquiño, para que a agua non se nos acumule na parte de atrás. Entón, un pouquiño de inclinación cara adiante para que a agua veña cara ao grifo. E isto sería así de cómodo. Cando nos fixera falta, pois viríamos aquí, colleríamos o que necesitamos. Por iso é importante que teña un pouquiño de inclinación, porque así sempre vai a poder vaciar mellor. E agora ven o momento da súa colocación na horta. Hai que buscar un sitio que non estea moito ao sol, mellor que estea en sombra, ou en semisombra, aínda que lle dé o sol un pouquiño pola mañán ou pola tarde tampouco non importa, pero que non estea aí a pleno sol do mediodía, por exemplo. Tamén sobre unha base alta e firme, porque as miñocas teñen depredadores naturales, os ratos, as toupeiras, os ouriços cacho, as formijas, poden atacar moitos bichos, vanas a comer. Entón, ao estar así en un sitio alto, dificultamoslle un pouquiño o traballo, polo menos aos roedores e as toupeiras e así. Vamos a poñer unha base alta, en semisombra, e onde non nos vai a molestar para non ter que movela. Esta é a outra vermicomposteira que teño, e aquí é onde vou coller as miñocas, así que vinde a mirar. Esta tabla que lle teño aquí é porque co vento tenme voado a tapa, entón é mellor poñerlle unha tabla encima ou unhas pedriñas ou así. Aquí está todo o material. Vamos a buscar unha masán en descomposición para enseñarvos. Boa, que aquí hai, fijadevos. Eu vou na poñer aquí ao lado da outra que xa tiña, pero, ao facer esta para enseñarvos, pois non está de máis tamén ter outra. Xa lle teño colocada
a base pegada a esta de aquí e agora poño a caixa que quede firme, que quede bastante ben asentada. E agora, encima, poñémoslle a caixa que está pechada, pero que está toda furada ca agulla. Este tipo de material, esta caixa, non é nada natural. Entón, non lles vai a gustar estar en contacto con este tipo de material. Vamoslle a colocar como unha especie de camiña, mentras elas non fan humus. Vou a poñer primeiro un pouco de, bueno, que é erva cortada, que xa está seca, como céspes ou así, pero vou a mollar un pouco, porque as miñocas non lle gusta nada estar en seco, ten que estar húmedo, tampouco encharcado, pero húmedo sí que o necesitan. Vou a poñer un pouquiño por abaixo, se non tendes desto podedes poñer follas, por exemplo, ou así, de árboles, que ora ven o otoño e xa hai follas por todos os sitios. Vou a poñer un pouquiño de terra, por si quixeran tamén esconderse, meterse debaixo da terra, mentras elas non a fan, pois fai un pouquiño de falta tamén. Poñolle un pouquiño de terra, un pouquiño de materia seca, humedecida, un pouquiño de terra. As miñocas hainas que alimentar con desfeitos orgánicos, o sea, calquera tipo de tonas, frutas que se nos pasen ou así, follas de lechuga, de verdura, de calquera tipo de desfeito que teñamos na horta. A cáscara de ovo, así triturada, tamén lles gusta e lle vai a sentar ben, así que tamén lle botamos un pouco tamén de borra de café, si tendes, se non, con un par de cousas tamén se lle chegaría. Estas masáns, que están malas, en verde non son capaces a comelas, non teñen dentes. Teñen que esperar a que estean un pouquiño así podridas. Así que, se temos unha caixa grande, podemos ir poñendo un pouquiño de materia desta tamén, para que se vaya como descompoñendo, e que elas podan ir, pois, dentro dunha semana ou así, a comela. Entón, podemos llas poñer así por aí. Esta calabaza que tamén estaba ali nunha esquina e pudreume, poñémoslle xusto o que está así máis desfeito, cara abaixo, para que elas xa podan ir a comelo se queren. Estas masáns sí que están máis descompostas e estas van a poder comer moi ben. En fin, eu aproveitín unhas masáns que había tiradas debaixo dos masanseiros, pero se facedes unha composteira destas, unha vermicomposteira, xa tendes que ter en conta que unha vez á semana, ou, bueno, depende moito da cantidad que teñades, da cantidad de miñocas e todo, pero máis ou menos unha vez á semana, ou cada 10 días ou 12, haille que botar algo de comer. Se o que lle botades está moi crudo, moi verde, tense que descompoñer, entón tendes que pensar que tendes que botar algo que estea máis como desfeito, algunha fruta moi pasada ou moi madura, un plátano, un caqui ou calquera cousa que se vos pasara, tendes xa que poñer tamén para que teñan en que comer. Bueno, a cama estaría preparada. Vou na humedecer un pouquiño máis, porque a borra de café estaba moi seca e o ambiente seco non lles vai ben. Entón, vou humedecer un pouquiño. E agora vamos a polas inquilinas. Si se me pasa algo ou se vos queda algunha dúda, poñédemo nos comentarios. Vos preguntádeme todas as dúdas que teñades nos comentarios e eu contestareivos encantada. Bueno, se me queredes axudar co canal, a mellor forma que tendes é dándolle ao like e suscribíndovos, que non costa nada, é totalmente gratuito de por vida. É un xeito que tendes de me axudar para seguir aquí co canal. Vamos a polas inquilinas. E aquí teño xa as miñas miñocas. As miñocas son capaces a transformar solo comendo e defecando a materia orgánica que comen, multiplícanlle o nitrógeno, o potasio, o fósforo e o calcio, multiplícano. Entón, iso é o que fai que sea un abono excelente. Como vedes, esta materia xa está moita en descomposición
E seguro que por aquí, mirar, aquí, mira, aquí hai bastantes. Entón vamos a coller xa este puñadiño de aquí, así, sin facer moito daño. E estas as vamos a poñer aquí, aquí nun sitio. As miñocas lles gusta moito a madeira en descomposición. Vedes que tamén hai. E tamén lle podemos poñer un cachiño de madeira aí para que se vaya descompoñendo. Vedes? Mirar aquí. Ben, pois estas tamén as poñemos así por aquí. Como lles gusta estar en humedad e de momento non teñen como taparse, o que podemos aportarle tamén é un cacho de cartón que estea ben mollado para poñerlo aí, porque tamén comen o cartón. Cartón, madeira, vale tamén poñerlle serrín, por exemplo. E poñémoslo aquí así alrededor para que manteñan ben a humedad. Entonces, cando empecen a facer o seu propio material, estean a gusto e se multipliquen, esta caixa vai a encherse relativamente rápido, porque eu aquí teño moitas. Hai que pensar que cada miñoca pode comer cada día o seu propio peso en comida. O sea, unha miñoca destas adulta pode pesar sobre 1 gramo, se é pequeniña ou menos, claro, pero vai a comer a mesma cantidad de comida. Entón, agora aquí encima, para iso sería esta caixa, a do furado este, porque ao poñela así, quedaría en contacto co resto do material, e aquí vamos a ir añadindo comida a medida que lle vai facendo falta, e isto vai a ir enchendo de humus de lombriz. Gratuitamente. Cantas máis miñocas se vayan criando, porque crían moi rápido, pois máis cantidad de comida lle fará falta, e máis humus facerán. A tapa ten que pechar perfectamente, porque isto vai a quedar aquí a intemperie, entonces cando chova hai que evitar que lle entre agua, porque aínda que queren estar en sitio húmedo, as miñocas non son acuáticas. O que si é mellor evitar é botarlle cousas que sean moi ácidas, como cebolas ou naranxas, limóns. Non é que unha pouca non pasa nada, pero se lle botamos moito, poden marchar tamén, porque en entornos moi ácidos non se sinten tampouco a gusto. Son as consentidas. De vez en cando, pois, hai que botar un pouquiño de fruta dulce, desa que está así media espapuchada, a que máis lle gusta. Canto máis variada sexa a súa dieta equilibrada, pois mellor será o humus que consijamos. Hai que dar verduras, hortalizas, pero frutas tamén, componentes de madeira, ou serrín, ou madeira en descomposición, ou cartóns que non estean tratados, que non teñan tintes, vale, cartón castaño. Que tipo de miñocas necesitamos para estas vermicomposteiras? A ver, calquera miñoca vai a facer un bo humus, pero non todas as miñocas van a soportar querer estar en saulas. Entonces, a nosa miñoca común, a que temos pola horta e así, enterrada, esa non vale porque non soporta vivir moi xunta coas da súa especie. Tampouco non soportan ben os cambios de temperatura, que haxa demasiada humedad ou son moito máis delicadas e viven máis ao fondo. Entonces, pois non nos facerían un bo humus nunha vermicomposteira. Por suposto, nunha horta é diferente, porque na horta, na terra, son moi beneficiosas. Pero para este tipo de cacharros, o mellor é a miñoca californiana. Chamas así non porque sea de California. Penso que é porque lín unha vez que o primeiro investigador que descubreu que era unha miñoca que podía vivir en cautiverio e tal, bueno, que se puso a investigar un pouco sobre ela, era de California. Pero as miñocas non son de California, son de todo o mundo.
pero chamanse así, miñocas californianas. Son un pouquiño máis delgadiñas, son como tirando a rojo, entre rojo e como violeta, nótanselle perfectamente como os anillos, cando está estirada, nótanselle moi ben os anillos, é moi afiladiña na punta, moi afiladiña, é moi finiña, moi delgada, pero é super productiva, porque reprodúcese moi rápido, se as condicións lle son favorables, reprodúcese moi rápido e fai moitísimo humus, porque ten un metabolismo tan rápido que o que fai é, pois eso, comer e cajar, comer e cajar, comer e cajar. Entonces, pois, nós realmente é o que queremos. Vive moi ben en cautiverio e encántalle estar en comunidade con todas as miñocas, cantas máis mellor. Soportan perfectamente estar dentro de unhas caixas e o máis importante neste caso é que van facendo o humus abaixo e elas sempre están comendo na superficie, non se enterran para abaixo para nada, están cómodas na superficie, eso para nós é bo, porque sabemos que todo o que está por debaixo delas xa é humus. Non vos desesperedes se ao principio vedes que non parece que non dan feito líquido abaixo, parece que non, porque depende moito da temperatura que lle faja, de como se vayan reproducindo, do ajusto que estean para reproducirse, para seguir comendo, alimentándose, que teñan un metabolismo en óptimas condicións. Ao mellor tendes que esperar, pois, non sei, 3 meses ou así, pero despois é como todo moito máis rápido. Total, non costa nada, só costa facelo e deixalo aí, alimentalas de vez en cando e procurar que non lles falte nin humedade nin comida, nada máis para coidalas. Espero que vos fora de moita utilidade este vídeo e se tendes dudas poñedemas nos comentarios que eu intentarei axudarvos e nada máis por hoxe. Espero vos no próximo vídeo.